creo que foi unha cuestión de creer de verdade no proxecto, e que había moita paixón tamén por parte o sea, tú falabas con Venancio, falabas con Tomás, con Santi, eran xente que apaixoados absolutamente, que non lles importaba botar horas, e ademais eran xente cualificada, que é unha formación é importantísimo, é dicir, non solamente se trata de ter os adestradores, sino que sexan adestradores que saiban traballar cos rapaces, é dicir, e de feito, pois claro, é dicir, aqueles equipos tiñan unha forma, o sea, e aqueles xogadores tiñan unha formación táctica moi boa, que eso se pon de manifesto sobre todo depois cando vas a outro sitio e é como que chega cos deberes feitos, non? E che preguntan e sabes o que tens que responder. Eso mismo me dixo David Pazos, que moitas chegaban outros clubes e decían, joder, este chico está moi ben formado, está moi ben traballado. Claro, por eso, porque se facían as cousas con... Pois é como no baloncesto, o sea, tú podes xogar e de repente vamos a facer unha zona, vamos a facer para aquí, e hai xente que e enseguida o collen porque o teñen traballado e o teñen asimilado. En outros casos o mellor custa máis, non? Bueno, pois aí ese paso deuse claramente.